da tiempo bajar por las escaleras. Por lo tanto, ya vamos a pedir que nos lea pues, estas palabras que acaba de deixar plasmadas no libro de honra da nosa cidade, que xa pasaramos tamén a historia da nosa cidade, mas en esta efeméride, como decía, nos 350 aniversario. Muchísimas gracias, como decía, a todos e todas, empezando pola Corporación de Lugo, por todas as corporacións das 7 cidades do antigo Reino de Galicia, todas as autoridades civiles, eclesiásticas, militares, que somos moitas, por lo tanto sería casi imposible tenerlas a todas nominativamente, pero o agradecemento é personal a todas e cada unha das persoas que hoxe nos acompañares e facedes que esta data sexa unha data moi especial para a cidade de Lugo. Alcaldesa, na miña condición de alcalde de Tui e delegado rexio na ofrenda do antigo Reino de Galicia a Xesús Sacramentado, neste ano 2019, no que celebramos o 350 aniversario desta celebración, quero, en nome de todos, reafirmar a continuidade histórica da nosa identidade colectiva como pobo, que as antigas cidades de Galicia soubemos conservar e transmitir, contribuindo así á construción de Galicia. En nome dos veciños e as veciñas de Tui e do resto das cidades, expreso o noso recoñecemento á cidade de Lugo pola súa hospitalidade e ao Concello de Lugo polo seu bo que facer na organización anual desta ofrenda. Toda idade e condición, renovamos hoxe esta solemne ofrenda. Cúmprense agora 350 anos do acordo da Xunta do Reino de Galicia, aceptando o memorial presentado por o pueblo desta catedral ostense Juan Velo, que solicitaba un amigo para manter e aumentar o número de velas para o nomeado do Santísimo, que por unha milenaria tradición está permanentemente exposto neste tempo. Foi o 1 de marzo de 1669, cando asilouse na cidade da Coruña a escritura do donativo de 30.000 grados por parte das 7 cidades do Reino de Galicia. Apeténdose no mesmo documento unha celebración anual
Escoitaremos agora as palabras de acollida da ofrenda por parte do señor Obispo da Diocese de Tui Vigo, don Luís Quinteiro Fiuza, que preside esta Eucaristía.